Pero el... Escoítase. Sí, creo que sí. Sí? Sí, sí. No se escucha. A ver. Hola, hola. Boa tarde, benvidas e benvidos. Vale, ahora sí. Escoítase. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Os que Sí, sí. estades presentes e os que estades vía telemática. Boa tarde. En primer lugar, vou presentar, son a actual directora de IES de TEIS, este presente curso. Vamos a presentar ao resto do equipo directivo, vale? A miña izquierda, bueno, a miña dereita, está Isabel Torres Estarte, que é a directora do IES de TEIS, e a miña izquierda está Purificación Lorenzo, que é a xefa de estudios do Vespertino. Tamén temos con nós a Marta Martínez Isla, que é a coordinadora de FCT, de Prácticas en Empresa. Como sodes alumnos e alumnas do centro e ademais non vades a estar facendo agora ningún período no instituto, non vos vou a explicar normas de convivencia no centro e máis, simplemente vos quero dar ánimo para esta nova, para este momento que empezades agora, este módulo de CCT, moito ánimo, moita sorte, e voulle pasar a palabra. Xefa de estudios, querías decir algo? Vale, voulle pasar a palabra a coordinadora de CCT, a Marta Martínez Isua, que os vai a comentar algunhas cousiñas deste proceso de FCT. Moita sorte. Bueno, pois moi benvidos todos e todas. Porque te pongas sí. Ese. Ahora. Bueno, pois moi benvidos todos e todas. Xa estades na última etapa da formación. Pois nada, animarvos a que collades con moita forza e moitas ganas este último período, porque para moitos de vos a nosa experiencia dinos que é un xeito de entrar ao mercado laboral, non? Que moitas das empresas coas que levamos colaborando son moi receptivas a que o alumnado que empezades nas prácticas se teñen ocasión e oportunidade pois establecer un vínculo cun contrato a medio e corto prazo, vale? A maior parte de vos probablemente xa fuchedes contactados polos titores, vale? Se ese non é o caso, eu os pediría que contactedes comigo a través de a consellería do instituto, ben chamando por teléfono ou vindo en persoa e preguntando pola coordinadora de FCT ou ben enviando un correo a dirección de fct.is.teis@edu.xunta.gal. Vale? Neste momento os titores están a empezar eses contactos con vos como alumnos e intentando ver que tipo de preferencias tedes, cales son as empresas que pensamos que se poden axustar mellor ás vosas preferencias e aos vosos gustos, vale? Nós temos unha carteira de empresas, pero de sempre o que facemos é invitarvos a que se vos coñecedes algunha empresa na que teñades interés, na que pensades que podedes ter pois un enfoque a largo plazo, non dubidedes en comentárnolo, vale? A nosa idea é sempre estar abertos ás opcións que vos plantexades, ver a compatibilidade co que nós temos que exixir dentro do que tedes que traballar nese módulo e intentar que a experiencia pois sea o máis proveitosa posible para todos, vale? No réxime de adultos, algún de vos pois tedes xa o tempo suficiente de experiencia como para pedir solicitar a exención. Sabedes que o tempo que se vos solicita é 1 ano de experiencia laboral no sector, vale? Se estades nese caso, podedes contactar cos titores e teríades que presentar unha solicitude en secretaría, vale? Entón, todos aqueles que teñades 1 ano, alo menos, de experiencia no sector e teñades posibilidade de conseguir unha carta que acredite por parte do empleador, estades en situación de solicitar a exención, vale? Pouco máis que engadir, nada máis que desexarvos moita sorte
pois animarvos a que intentedes sacar o máximo partido da experiencia, porque, insisto, constantemente as empresas vale, que constantemente se escoita. Vale. Que eso, que constantemente as empresas están ben o ben a dar continuidade á relación laboral que establecen con vos ou a solicitarnos alumnado. Sabedes que dende hai 2 anos estas prácticas, inda que non son remuneradas, si descotizar por elas, vale? Van a aparecer na vosa vida laboral. Para as empresas non representan ningún cargo económico, co que están moi contentas de ter a oportunidade de coñecer pois estes novos talentos que estades a saír, así que, de novo, insisto, aproveitade a oportunidade, vale? Se tedes calqueira dúbida, podedes contactar, ben chamando por teléfono ou ben a través do correo electrónico, vale? Pois, se vos parece, vou vos a pasar a nomear os titores e os grupos, que en este caso o ciclo medio de sistemas microinformáticos e redes, creo que non hai ninguén aquí, non? A titora Isabel Pena, que xa me dixo que non había ninguén en FCT e entonces está en clase. O ciclo superior de administración de sistemas informáticos en rede, Euloxio. Hai alguén aquí de... Pois, Euloxio, queres decides algo? Vas con eles a... Vale. Non hai ninguén da FCT? Yo soy nueva y tampoco tengo ni idea. Vale. Entonces, pero serían os seguintes, entonces. Bueno, mira, eres con Marcos. Vale. E o resto sodes novos en distancia. Sí. Vale. Entonces sería a presentación seguinte. A 6, sí. Ya, Estaba desflipando, claro. Vale. Eu, por exemplo, estou para o segundo ano de DAO, realmente tamén interesa me coñecer o que está aí todas as prácticas e todo. Bueno, si queres, Daue, Marcos Alonso e pois podes, claro, únete a él e sí. Vale. Hai alguén máis de DAO? Pero entonces espera, millor Para a presentación. sí, para a presentación creo que millor empezar xa pola FCT igual. Entonces, si vas con Marcos? Bueno, para os da casa, se hai alguén, o titor de desenvolvemento de aplicacións multiplataforma, Manuel Reija, que nova incorporación do centro este ano e xa creo que están nomeados todos. Entonces, nada, agora esperamos a seguinte, o que sería Sí. a presentación dos ciclos a distancia, que agora sei. Bueno, entón damos xa por finalizada, por rematada esta presentación, vale? Que todos xa estades de nova incorporación, damos por rematado, especialmente para a xente que está na casa, moito ánimo, moita sorte, e adiante con esas prácticas, vale? Boa tarde a todas e a todos. Sí, bueno, no sé qué creen respecto, porque yo estuve escuchando la conferencia, se escucha bien, o sea, se escucha, pero demasiado bajo.
Ahora sí. Ujú. Subo. Bueno, perdado o retraso, uns minutiños máis tarde. Benvidas e benvidos a todos e a todas, os que estades aquí de forma presencial e os que estades nas vosas casas de xeito telemático. Darvos a benvida a este novo curso que comeza. Perdón. Vamos todos un tens. Entón, volvo a repetir que benvidos e benvidas a este novo curso que comeza, a este curso a distancia que comeza de hoxe. Non me vou entreter moito, voume presentar, son a nova directora do IES de TEIS durante este curso. Vou a presentar, teño a miña izquierda a Purificación Lorenzo, que é a xefa de estudios de Vespertino, e tamén o coordinador de prácticas, de formación a distancia, vale? José Regueiro, o José Regueiro, non sei como prefieres. José Regueiro. José Regueiro, vale. Nada, voulle dar a palabra, non sei se ti querías falar algo, Puri, antes de darle a palabra a José Regueiro. Querías... No, simplemente comentar que, bueno, dende Xefatura de Estudios estamos para, bueno, escoitarvos e calquer consulta, calquer dúbida que teñades, estou no despacho que está, bueno, indo hacia a sala de profesores. E, bueno, realmente o trámite que a organización que levamos no centro sería un pouco a de ante calquer dúbida, consulta, primeiro poñervos en contacto co titor ou titora. Si non pode solventar, pois entonces se poría en contacto comigo. Bueno, primeiro, se o problema con un profesor concreto, pois primeiro, por suposto, falar co profesor. Si non, titor e despois estaría a Xefatura de Estudios, vale? Ese sería o cauce normal. De todas formas, calquera consulta, pois estou no despacho para o que precisedes. Pasolle a palabra entón a José. Vale, deixadme isto por aquí. Vale, boa tarde. A miña idea é pois, intentar facer un resumo dos aspectos máis importantes que deberedes saber a hora de cursar este tipo de metodoloxía pois a distancia. Vale? Entón, o primeiro do que imos falar é do calendario. Vale? Esta é unha versión preliminar, vale? O calendario definitivo subirase vos as aulas de tutorías, os respectivos titores subirán, vale? Así que prestad atención, non empecedes a sacar fotos, que subirase despois con tempo, vale? Vale, como hai dous calendarios, porque aquí está despois, por unha banda, o ciclo medios e superiores, que serían o calendario da esquerda, e despois os de especialización, que sería o calendario da dereita, da vosa dereita. Vale? Dentro deste calendario vemos que hai principalmente dúas cores. Se oye moi bajo. Hai dúas cores principalmente, que son a azul e a laranxa, vale? A importante é a laranxa, que serían pois as semanas de exames. Como sabedes, aínda que é un ciclo a distancia, a parte dos exames ten que se facer presencialmente no instituto. Entón, neses días, pois teredes que vir a facer os exames, vale? Os de ciclo medio superior, tedes 3 avaliacións parciais e despois teredes unha avaliación final. Estas avaliacións parciais non son obrigatorias, pero é moi recomendable que viñades, xa que a maioría dos profesores pois van eliminando materia e, polo tanto, vos será máis doado aprobar os módulos, vale? Dentro destas semanas de exames, a data e a hora de cada un dos módulos se vos dirán nas próximas semanas, tanto todos os titulares vos subirán pois un PDF con cando será cada unha delas, vale? Para que estedes ao tanto e podades irvos planificando. Estas datas son inamovibles.
Entón, por eso xa vos las damos ao principio para que podades ir facendo planificación. Outro aspecto importante é que para poder facer estes exames é obrigatorio, por temas logísticos e de xestión do instituto, que vos apuntedes nun formulario. Vale? Este formulario estará colgado nas aulas de titorías e todos os titores e o profesorado vos avisará con tempo de que está colgado e que seremos bastante insistentes para que estedes ao tanto de que hai que apuntarse, vale? Que non haya problemas neste aspecto. Aínda que hai estas semanas de exames, é posible, o profesorado ten a posibilidade de realizar actividades fora das semanas destes exames, vale? Non é o habitual, pero que saibades que alguén pode decidir facer pois algunha actividade avaliable, vale? Iso que o saibades para estar ao tanto, vale? Unha vez falado do calendario, imos a falar da aula virtual. A aula virtual é a da Consellería que se accede mediante a ligazón que vedes en pantalla, fepadistancia.edu.xunta.gal. Cando accedades a ese enlace ou a esa ligazón, vos pedirá usuario e contrasinal. Estes datos tivéronse que haber enviados no correo que proporcionachedes no momento de facer a matrícula. Entón, se non o recibichedes, pois hai que mandar tedes que chamar a UAC, Unidade de Atención aos Centros, para que vos lo xestionen e vos reseten os contrasinais, vale? Unha vez que entredes, pois poderedes atopar dous tipos de aula virtual. Por un lado, teredes a aula de titoría, onde estaredes matriculados todos os que o alumnado que este apuntado a un módulo deste ciclo en cuestión, e despois teredes unha aula virtual por cada un dos módulos que teñades, vale? Neste caso, pois vedes que hai unha de bases de datos e despois a titoría do ciclo de DAM. A continuación os mostro un exemplo de como é ou como podería ser unha aula virtual, vale? En canto de tutoría, comentar tamén que, pois, dependerá do titor ou do profesor en cuestión, pois que cambie a organización ou o formato da aula virtual, vale? Pero, bueno, a grandes rasgos, o máis importante é a aula de titoría, pois a área de comunicacións, o foro de anuncios, onde os titores os avisarán, pois, de publicación de becas, cousas relacionadas con administración como poden ser renuncias, convalidaciones, etc. Vale? Trámites administrativos. Así como avisos de semanas de exames, formularios de aperturas de formularios, etc. Vale? Despois está a sección de recursos xerais, onde estarán colgados pois cando son o horario das titorías de cada profesorado, o calendario que vos ensinei ao principio, etc. Vale? É dicir, todo tipo de documentos importantes do ciclo. En canto a un exemplo de aula de módulo, pois tedes por aí onde estará a programación de cada módulo. É importante que lle botedes unha ollada cando se suban, deberían subirse nas primeiras semanas do curso, unha vez estén rematadas. É importante que lle botedes unha ollada, máis que nada para saber os criterios de avaliación que cada profesor aplicará ou cada docente aplicará nos seus módulos, vale? Despois tamén hai unha área de comunicación onde destacamos o foro de presentación que é importante sobre todo nestes primeiros días para que vos podamos coñecer un pouco máis e o foro xeral onde vos o empregaremos principalmente pois para informar de pois eso, cuestións de exames, publicación de notas, actividades, etc. Despois está a sección de notas onde poderedes ir vendo pois como vai o voso progreso ao longo do curso. E despois, pois, unha sección para cada unha das unidades, vale? Cada unidade debería ter o seu foro onde poñades as vosas dúbidas, os contidos teóricos que se van a ensinar nesa unidade e despois, pois, as entregas de actividades que se consideren. Vale, se lle botaches unha ollada aos horarios, poderedes ver que hai dous tipos de tutorías, vale? Dous tipos de clases. Están as clases, por un lado, telemáticas, están destinadas para que o profesorado estará disponible para resolver as dúbidas de forma telemática. E despois están as tutorías presenciais, que como o seu propio nome indica, teñen carácter presencial e realizaránse no centro,
Non son obrigatorias, aunque son recomendables que asistades, e darán comezo a partir de mañá, vale? Cada docente colgará pois o seu horario de titorías nos próximos días, vale? Que máis teño por aquí? Vale, en canto ás formas de comunicación, o principal é que fagades uso ou é importante que fagades uso dos foros, máis que nada porque se algún outro compañeiro ten a mesma dúbida, pois está no foro é máis fácil que poida acceder a ela para resolvela. Aínda así, se queredes unha comunicación máis privada, digamos, temos ou ben o chat da propia aula virtual, que podedes acceder pois premendo no nome a cada módulo, como vedes aquí, tedes o nome do docente, se premedes nel, e na parte superior pois aparecerá unha icona de mensaxes, se clicades en el, pois se vos abrirá un chat para que podades falar, vale? Aínda así, repito, é importante que intentedes enfrentar ao máximo os foros. Tamén por correo, se algún profesor ou algún docente decide pois pasarvos, pois que sepades que tamén tedes esa vía. Vale, como última cuestión, temas administrativos tipo renuncias e convalidacións, é importante que vos poñedes en contacto co vosos titores, porque eles serán os que sepan máis de datas, fechas e demais e poderán xestionalo. Unha última cuestión que é relacionada a típicas incidencias. Xa mencionei a máis típica que é a da fáltame a usuario e a contrasinal, vale? Volvo a repetir, tedes que chamar a UAC e despois está o de se alguén se matricula fai algunha renuncia ou entra de últimas nalgún módulo, que saibades que tardan unhas horas en que facerse efectiva e que poidades velo na aula virtual en cuestión, vale? No caso de que estedes matriculados e non a podades ver, o mesmo, chamar a UAC, que son os que se encargan de todo ese tipo de xestión. E pola miña parte, xa non teño máis que contaros. Aí foi o resumo así rápido. E contento. Vale, sigo. Si hai algunha cuestión, alguna pregunta que queirades facer, os que estades aquí en presencial ou algún dos que están no chat, pois que están aquí bastante activos, pero Acércate si quieres a Cholera, ¿no? Y también usamos la misma aula virtual. Entiendo que el usuario y contraseña es la misma, aunque hayamos ponido distinto. Debería ser probarla y lo mismo. ¿Probasteis a usarla? No. Vale, pues probar. Vale, en principio no deberían cambiarla si ya habéis estado matriculados. vale. Vale, algunha cuestión que aparece. ¿Es obligatorio ir a las tutorías? Podes ir. No son obrigatorias. É recomendable que fagades uso delas, pero obrigatorio non é. Cal é o número para facer esas consultas? O número é... Se o poñedes en Google Xunta, teño aquí, Atención a centro. Mira, anotar que é o de 881 997701. Aínda así, se o poñedes en Google, sale xa o primeiro. Sí. Vale. Correo con el enlace del aula virtual. Bueno, estas son consultas todas de que non me sale matriculado o el mismo. Os que non apareza matriculado, que chamen a UAC. Somos Sí. moitos os que non nos aparece matriculado en ningún curso. É normal? É normal, sabes se é normal? Perdón. Dice que somos moitos os que non aparecen matriculados en ningún curso. Si é normal. Tardan. Se se fixo fai pouco, a matrícula tardan polo menos de un día po seguinte. Ten que pasar unha noite. Vale. Por si acaso, si sodes de nova matrícula, eso, esperar 24 horas e si non volver ou chamar a este número. Dice, este año han cambiado muchos módulos de DAN. ¿Cómo afecta a los que nos matriculamos el año pasado en algunos módulos? Mirade, esto por os que estades na casa, me supoño que vos referides
o número de módulos que aparecen a máis, e isto é pola novo cambio da normativa xeral da FP. Entonces, os que en algún momento estuveses ou tedes algún módulo matriculado, todos esos módulos novos non os tedes que cursar. Seguides co plan antiguo, que se chama, e cursades os módulos cos que empezastes o plan, aínda que só estuveses matriculado nun só módulo. Seguides en este módulo e esos novos módulos, pois o que son o afondamento, digitalización, o inglés, esos non teríades que cursar, pero os que estuvestes matriculados con algún módulo anterior, vale? Os de nova incorporación xa entrades co novo plan e todos esos módulos novos. Homologar módulos es presencial, sí, en secretaría. Las tutorías presenciales se gravarán? Non, depende do docente. ¿Dónde ver los horarios de tutorías presenciales? Moi boa pregunta. Espero que hoxe ou mañá pola mañá estén colgados na páxina web do centro. Vale, xa están, se non están hoxe, mañá pola mañá espero que estén colgadas. As tutorías presenciais non deberían gravarse ou ser videochamada grupal? E iso é máis a quen queira ter confirmación desto, a orden da Consellería do referente á formación a distancia. E dice especificamente son horas de titorías, non é nin videochat, nin unha aula presencial a distancia. ¿Se van a decir tutores y profesores de los ciclos? Sí, pasaría agora a decir os titores e xa despois se presentarán os diferentes docentes de cada módulo. Si me matriculé, pero no acabé, curso el nuevo módulo de módulos. Esas preguntas así máis concretas, porque que non sei a que se refiere, si me matriculé pero non acabé, non sei se abandonou, se cursou, entonces, eso que sean así máis concretos, pasar ou ben por Xefatura de Estudios ou ben por Secretaría e o vemos. ¿Cuál es el enlace del aula virtual? FP a distancia, vuelvo a poner aquí. Este de aquí. Vale, aí o tedes, FP a distancia, edu.xunta.gal. Yo me matriculé en agosto y me parece que no estoy matriculado en ningún curso. O mismo, chamar a UAC. Vale, todas estas incidencias da UAC que nos non as podemos dende o centro, calquer incidencia que ten coa matrícula ou acceso á aula virtual, non temos dende o centro, nin desde a coordinadora de distancia, nin Xefatura, non temos acceso a esa plataforma. É allea ao que é o centro. Bueno, todos estos, vale, todas estas incidencias que poñedes de matrícula, repito, pola UAP, por favor. Vale. En caso de módulos, non entendo, hai aquí unha pregunta, en el caso de módulos a distancia, ¿es necesario pasar por el centro a entregar alguna documentación? Non sei a que se refire, se é para matrícula, non. ¿Podría ir algún familiar a homologación de módulo? Sí, con unha autorización. ¿Para qué sirven las tutorías? ¿Algún, por favor, respondes? Pues las tutorías sirven para resolver vuestras dudas, obviamente, y explicar aquellos conceptos que no quedaron claros. Pues como lleva siendo una tutoría de toda la vida, ¿no? Espero que quede. Bueno, e parece que non hai máis preguntas. Entonces, mira, vou a pasar a nomear os titores de cada
de cada ciclo, vale? E así os vades conocendo e os que estades de xeito aquí presencial, si queredes ir coa titora ou titor e xa vos... Quería hacer una pregunta. Sí. ¿Hay alguna facilidad para los que no están no sabemos el gallego de si dan los exámenes en español? A ver, eso dependerá do titor en cuestión, ou do profesorado en cuestión, pero o galego é lengua cooficial, polo tanto, sí, pero se o docente dá ese módulo intentará darse facilidades, pero volvo a repetir, dependerá do docente. Mirade, mira, vouche respostar ou vou intentar respostar. Por normativa legal da Consellería, non só eso, temos que ter un 50% das materias en galego e un 50% en castelán. Eso é normativa da Consellería. Entonces, de feito, cada módulo ten asignado un idioma galego ou castelán, que máis ou menos supón o 50% pois dos módulos do ciclo. Entonces, a ver, independentemente de que sexa en galego ou en castelán, ningún docente vai a ter problema en que teñades algunha dúbida sobre o idioma en respostarvos. Non, creo eu que, vamos, Ya como el examen ya nos cuesta, bueno, ya imagínense, encima de traducir a galego o a español el examen, es una desventaja para los alumnos. vale. Eu teño que falar dende a miña posición. Eu creo que despois temos uns docentes moi majos, moi majetes. Entonces, a ver, independientemente, vamos, é o que as linguas cooficiales aquí é o galego e o castelán, pero eu sei que sexa en galego ou sexa en castelán, non vades a ter problema en que vos axuden a entender por suposto, as preguntas, que esa non vai a ser un problema para, creo eu, para cadar un aprobado ou un suspenso nun módulo, vale? Outra pregunta. Dependerá do módulo. É que hai algúns que o teñen en castelán e outros que o teñen en galego. Sí, está é que se o módulo é en galego, os contidos xa veñen en galego. Aínda así, hai uns traductores maravillosos. Non hai moita diferencia entre o castelán e o galego. Home, algunha palabra solta que non podes entender, pero que se entende bastante ben. Hai bastante similitude. Vale, sí, voy a contestarla esta, que esto es. ¿Va a ser todo antes escrito o va a haber como una clase grabada? Principio non dependerá do docente. Haberá algúns que subirán algo, outros que non. Aí cada un decide como quere dar o seu módulo. Vou a contestar unha pregunta que Pois vale, despois lo Entón, contesto. antes de que nomee os titores e titoras, bueno, titores en este caso, ¿no? Entonces, No, hai titores, está xa. claro, bueno, nada, desexarvos un bo curso a todas e a todos, moito ánimo, os comezos sempre son duros, pero os resultados intentaremos que sean favorables, co cal moito ánimo, e bo curso. Bueno, pois entonces, repito, os que estedes aquí de xeito presencial e podedes acompañar